Bueno, antes de nada, gracias ao Play-Doh por interesarse por la película. Vigilant xurde xusto en 2007, cando na casa dos meus pais fago o cambio entre o reproductor de vídeo e o reproductor de DVD. E xusto ali, nas cintas, a hora de tirar ao lixo as cintas de VHS, antes de facer ese acto tan drástico, me poño a facer revisión do seu contido. E foi ali cando atopei, para min, o que é o gran tesouro. As imaxes pertencían a un mariñeiro da Guarda, que estuvo embarcado como o pai nunha liña de ferry na Europa do Norte, entre Romo e Sil. O mariñeiro, que é Luis Lomba Oalla, fixo unhas grabacións, mercou unha cámara para gravar todas as súas peripecias durante unha maré, máis ou menos, desde outubro do 93 ata marzo do 94, decidiu que tamén o resto da tripulación tería que ter un agasallo, unha copia desas imaxes, e lle pasou o meu pai. O tema é que esas películas, esas imaxes, esas cintas, chegaron a miña casa no 94, e eu non me percatén delas da súa existencia, a pesar de que había un rótulo moi grande nos lomos das cintas que poñía Vigilant, pero ata o 2007 non me din conta do que tiña na casa. Foi aí nese momento cando dixen, non vamos a tiralos ao lixo, sei que aí había potencial, influe nese carácter de análise do material, as posibilidades que había. Probablemente se ese material o visionase no 94, cando chegaron as cintas a miña casa, probablemente acabarían no lixo. Pero, eu sabía que había posibilidades, había material. Barallén nun principio a hora de establecer unha serie de entrevistas novas cos personaxes, cas persoas que son os protagonistas das imaxes, con Luís, o resto de mariñeiros, o meu pai, pero decidín que o material era totalmente autónomo. E foi así cando empecé a traballar, porque era como unha especie de escultura. É dicir, a min interesábame máis ou menos tres líneas de enfoque do material. Un que era os contidos, o tema do traballo duro, o traballo do mar, o traballo, é dicir, a emigración tamén, obviamente, porque aquí está contado en primeira persona. Tamén me interesaba seguir todos os rastros dun cineasta amateur como era Luis Lomba Oalla, por aí o tema de manter todos o rastro da súa creación, da súa intervención, e logo tamén a cuestión do estado dese material, como está machacado co paso do tempo. E foi así como, con estes fíos, con máis ou menos a inspiración a hora de darlle sentido a todo ese material, da literatura de viaxes, porque é inútil dicir referentes cinematográficos, porque eu non intervín, curiosamente, nesa fase, pero a hora de darlle sentido a ese material, a inspiración é sobre todo a literatura, e sobre todo, Conrad, pero sobre todo Melville, Moby Dick. E, hai certos paralelismos, xa sei que a moita xente é crítica con todo iso, pero, curiosamente, en México, fai pouco, Chantal Akerman, que acaba de adaptar a Conrad, decía que o maior éxito para facer adaptacións, neste caso é unha transposición, é distanciarse moitísimo sobre o material de partida. Eu creo que o fixen bastante. E a idea foi darlle unha volta a Moby Dick, é dicir, Moby Dick comeza xa tamén antes do famoso parágrafo de Chámome Ismael, empeza antes das definicións de baleas, empeza con unha especie de canto a un material encontrado de un bibliotecario dun instituto de Estados Unidos, da costa este. Entón, aí xa había certas semellanzas, e logo, o que fixen foi artellar todo en capítulos, como estaba Moby Dick, creo que ten 175 capítulos, tamén con un prólogo e un epílogo. O epílogo creo que está bastante conseguido, o tema de o drama rematou, quen vai contar esta historia. Primeiro vai ser Luís, e logo o conto eu. Para min, é dicir, Luís, centrar sobre todo a focalización en Luís, a pesar de que había outros protagonistas, era como unha especie de Ismael contemporáneo. E, sobre todo,
términos xerais, era darlle a volta ao que é Moby Dick, que Moby Dick é unha ficción documentalizada. Eu quería, pois, facer un documental con certo carácter narrativo, por así decirlo. Xa sei que todas as imaxes, todos os viaxes en mar son cuestións épicas, pero todo iso estaba aí, non? E, ademais, eu quería o desarrollo cronolóxico da definición da marea e, ao mesmo tempo, como se dice, da psicoloxía do personaxe, evoluir, sobre todo cara ao final, cando xa dice, bueno, estou cansado, teño ganas de marcharme a casa, non? Pero, bueno, logo tamén está o tema do simbolismo do blanco, que destruye a película, o tema do paso do tempo, o tempo é como se fora a balea asesina que o destrue todo.